Ser siareiro dun equipo de fútbol non vai sobre gañar ou perder, non vai sobre categorías, nin vai de gloria nin de miseria. Ser siareiro dun equipo de fútbol vai sobre honra, sobre valores, sobre sentimento de comunidade e sentimento de pertenza. Vai sobre defender o teu de todo factor que desestabilice e pretenda apropiarse do que lle pertence a quen o sufre, nas boas e nas malas. O Lugo de Constantino Saqués está moi lonxe de respectar o que significa ser dun clube de fútbol. A conversión do Lugo en Sociedade Anónima Deportiva foi despegando pouco a pouco o escudo do peito da camiseta como se fose unha pegatina vella nunha farola. Nunca foi un tema de categorías. Posiblemente a época na que o Lugo máis sentiu o calor dos afeccionados foi en terceira división, que nunca se nos olvide isto. Pero, dende logo, o que non podemos permitir é ver como se esmorece todo o que o Lugo chegou a significar. Este Lugo que Tino Saqués construiu é unha especie de McDonald's nunha aldea, totalmente desprovisto de alma nin identidade, que pouco a pouco se foi alonxando dunha afección cansada e dividida, precisamente polas accións que, desde dentro, tanto Saqués como os seus acólitos levaron a cabo. Costa intentar mirar cara ao futuro e evitar as comparacións, pero quedarse anclado non é bo nin no fútbol nin na vida. Este desastre que se leva perpetrando dende vai facer 10 anos destruiu o facer dos Bouso, Mouriz e Setién por méritos propios, sempre cunha falta de transparencia tan evidente como a descarada. No deportivo, no económico e sobre todo no social. Cidade deportiva, todo acontecido con Cerceda, a escola de fútbol fantasma en Colombia da que nada se sabe, despidos de personal que levaban anos no clube, terrorismo coa identidade da camiseta facendo unha desfeita con esa camiseta a cadros en vez de rayas, desmantelación absoluta de todas as categorías inferiores, a pantomima aquela da charanga, o tema do andamio colocado por un misterioso empresario lucense, a compra a título personal dunha porcentaxe dos dereitos de Andrés Martín do Córdoba, as malas artes para dividir a afección con personaxes escuras que apareceron de repente para intentar desestabilizar a Federación de Peñas, as trabas ao fondo para exercer o seu dereito á animación. Todo isto sin entrar nunha parcela deportiva que comezou cun clube saneado na mitade de táboa de segunda división e que remata, de momento, co clube en posición de descenso a segunda red. Despidos de entrenadores, endeudamento do clube a base de finiquitos, falta absoluta de proxecto deportivo, malas ventas que non consiguen sanear as arcas do clube, un longo etcétera. Agora parece que todos eses rumores de venda que se levan esparcindo por Lugo desde fai anos parecen reais. Pero parece que Tino non quere darlle á afección lucense a alegría de irse e limítase a pretender que lle saneen os números vermellos para seguir manexando desde a sombra. Veremos a ver que deparan as próximas semanas. De momento, tócanos outra vez sacar isto a flote e apoiar os que ao final son os que teñen que poñer en orden en toda esta desfeita, que son os xogadores. Toca animar e poñer o peito para conseguir que estes 6 partidos que quedan nos den números para manter a categoría e poder, por fin, conformar un proxecto estable e con futuro. Un proxecto que Lugo como cidade e nós como afición merecemos. Sempre estamos á altura e, dende logo, esta vez non vai ser menos.